Ben, pois hoxe fomos aos servicios administrativos do Concello a consultar a documentación que tiñamos solicitada, en concreto todos os decretos da alcaldía sobre as altas e as modificacións no padrón de habitantes, non? E, en principio, esta documentación pois, solo nos deixaron consultar no despacho da secretaria do Concello, estando ela presente, non? Non sei se o alcalde, isto parece que foi por orden do mismo alcalde, ou se tiña medo de que lle estragáramos ou lle roubáramos algún documento. En principio, recollemos os datos que consideramos importantes, e agora vamos estudiálos a ver se é certo de que, como nós suspeitábamos, o censo está inflado, e nese caso, pois, a documentación que poderamos recabar se presentaremos ya ao fiscal para que él, si ve que hache algún indicio de un posible delito, pois que actúe, ¿no? Canta xente din que hai aquí censada? Si, sí, bueno, según os datos que temos nós, sobre cinco personas. A ver, comprobades como está a casa. Como está a casa, e logo ten a sensación de que está deshabitada, ¿no?